Hai un ano o noso planeta cambiou. A actualidade paralizouse para centrarse nun único lugar, Ucraína. O 2022 comezara tenso por movementos militares preto de Ucraína por parte de Rusia. E o temido finalmente sucedeu. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Lo que desde hace semanas decíamos que estaba a punto de pasar ha pasado finalmente. Esta madrugada Rusia ha atacado a Ucrania. Primer día de guerra entre Rusia y Ucrania. El presidente ruso Vladimir Putin ha decidido comenzar operaciones militares en Ucrania. Vladimir Putin dijo que no tenía más opción que realizar la operación militar luego de intentos diplomáticos infructuosos. O 24 de febreiro Putin declaraba a guerra a Ucraína. Tropas rusas adentrábanse en territorio ucraíno desde Rusia, Belarus e Crimea avanzando con gran rapidez. En poucos días, chegaron a estar a poucos quilómetros da capital do país, Kyiv. Unha contraofensiva dos ucraínos fixo que os rusos perderan territorio e Rusia declarou a independencia de 4 territorios invadidos, aínda que non tiña o control total sobre este. No momento da redacción deste vídeo, os invasores están recuperando un pouco do territorio perdido en Ucraína. Unha das grandes consecuencias desta guerra estivo nos cidadáns de Ucraína. Calcúlase que dos 43,79 millóns que había en 2021, 17,4 emigraron a outros países. Ademais, os homes tiveron que unirse ao exército para loitar contra Rusia. Mariupol foi unha das grandes vítimas. Esta cidade costeira, coñecida por ser un gran porto metalúrxico, perdeu os seus 410.000 habitantes ao quedar completamente derruída. A cidade fundouse en 1789 e, entre 1853 e 1856 viviu a súa primeira guerra, a Guerra de Crimea. En 1882 comezou a desarrollarse a industria grazas á chegada do ferrocarril. A finais do ano de 1917 a cidade quedou en mans dos bolcheviques na Revolución de Outubro. As tropas alemás e austríacas ocuparon a cidade entre maio e novembro de 1918, cando foi tomada polo Exército Branco que a mantivo ata marzo de 1919. O Exército Vermello ocupouna entre marzo e maio de 1919 e en decembro do mesmo ano, cando foi incorporada á República Socialista Soviética de Ucraína. O 14 de outubro de 1941 foi ocupada polas tropas alemás no transcurso da Segunda Guerra Mundial, sendo liberada polo Exército Vermello o 6 de novembro de 1943. Entre 1948 e 1989 chamouse Zdanov, na honra do funcionario soviético Andrei Zdanov. Desde decembro de 1991. A cidade forma parte da República de Ucraína. En 2014 a cidade foi un dos puntos de combate na guerra que se desenvolveu no Donbás no contexto da declaración de independencia deste lugar. Con este conflito naceu o Batallón Azov, un grupo militar calificado de neonazi e que conseguiu parar o avance dos grupos prorrusos. E o 24 de febreiro de 2022 chegou a última guerra. En pouco tempo as tropas rusas chegaron ás proximidades de Mariupol. A principios de marzo a cidade quedou completamente rodeada por tropas rusas. Realizáronse varios altos ao fogo para evacuar aos cidadáns, aínda que moitos remataron antes de tempo. Mentras, os cidadáns quedaron sen servizo de auga, luz e calefacción e tiñan que beber a auga dos charcos. Pouco a pouco a cidade quedou invadida polas tropas rusas. Ata aquí só quedou a siderurxia Azovstal. Ali mantivéronse soldados ucraínos sobrevivindo aos ataques rusos durante un mes, ata que se rendiron o 17 de maio. As consecuencias na cidade foron enormes. Actualmente é unha cidade fantasma que continúa baixo o control ruso. Eu son a bala vendida, a que chamaron perdida, porque soaba mellor. Eu son a bala tirada, que asiste desamparada a guerra do tirador. Son a sumisa guerreira, que fai garda a noite enteira, mentres durme o seu patrón. Eu son a presa consorte, preñada de fe de morte, que se narra aínda
quedas en voz. Eu son a batalladora, a que a historia deixou fora sen apartala da dor. Son vasala na vitoria, na derrota son señora, y en ambas pido perdón.